De todas formas, hai precedentes... A pesar do chamamento á responsabilidade que fixo aos grupos da oposición, o goberno ribeirense non conseguiu sacar adiante os orzamentos para este 2023. Era a segunda vez que o alcalde levaba a pleno a proposta, co obxectivo de aprobar as contas antes das eleccións, para evitar así que a nova corporación resultante das urnas, tralo 28 de maio, tivese que traballar cun orzamento prorrogado. É a primeira vez na historia de Ribeira que durante 2 anos non contamos con un presupuesto, con todo o que eso supón. Polo tanto, inda que todos os presupuestos seguramente poden ser mellorados, en estes momentos este presupuesto ten algo importante, que é que ven a cumplir con todas as necesidades deste Concello para que o cuarto presupuesto desta corporación poda deixar a nova corporación pois cas mans libres, sin ningún tipo de ataduras que normalmente poden levar moitos meses desengancharse delas e poder aprobar uns novos presupuestos. Tras a votación dos orzamentos, na que os 12 concelleiros da oposición votaron en contra, debateuse tamén a emenda á totalidade presentada polo BNG, que tampouco saiu adiante. A única das propostas aprobadas foi o límite de gasto non financeiro, co voto de calidade do alcalde. O resto das propostas non chegaron a debaterse, posto que o feito de que os orzamentos foran rexeitados implicaba a súa modificación. Tratábase, entre outras, do plan estratégico de subvencións e dun suplemento de crédito para a primeira fase do futuro polígono. É precisamente un complemento do que é o presupuesto que iba dirigido a determinados gastos como é o polígono industrial, como era basicamente o ferrovial, pero en estes momentos eu creo que teño que cambiar, porque se en estes momentos non metemos casi medio millón de euros para o servicio de atención a domicilio, no mes de xullo quedamos sin atención a domicilio.